Fálase, lo que se fala en praza.gal Ola, na noite do 8 ao 9 de xuño do ano 2012, hai agora de Zanos, o Fondo Monetario Internacional adiantou os resultados dun informe que estaba a elaborar sobre a banca española. Advertía de que nun escenario desfavorable, varios bancos necesitarían incrementar as reservas de capital en alrededor de 40.000 millóns de euros. Había xa algo máis de tres anos que quebrara Lehman Brothers. O paro estaba disparado, a recesión tamén, e esta era, por así dicilo, a pinga que faltaba. O Eurogrupo, que é a xuntanza dos ministros e ministras de economía da zona euro, reuniuse de urxencia por videoconferencia. Daquela, antes da pandemia, unha xuntanza tan relevante como esta a través de internet era algo absolutamente excepcional, era sinónimo de máxima urxencia. Por la mañana de aquel 9 de junio de 2012, que era sábado, o de aquel ministro de Economía del Gobierno de Mariano Rajoy, Luis de Guindos, compareció en rol de, de prensa para asegurar que a España llevían de conceder un préstamo de hasta 100.000 millones de euros. 100.000 millones de euros para sanear la banca, pero que no tenía nada que ver con rescate. Eu son David Lombao, en este 19º episodio do Fálase, o podcast informativo de Praza.gal, imos facer algo que é case tan importante como darlle contexto ás informacións máis inmediatas, que é facer memoria. Memoria daqueles días en que se nos asegurou, por exemplo, que aquilo non era un rescate, que era un crédito aos bancos que os bancos ian ter que devolver, o que a operación supuña unha magnífica noticia para a entidade resultante da fusión de Caixa Galicia e Caixa Nova. Lo que se fala en praza.gal. Esto no tiene absolutamente nada que ver con, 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 con un rescate en absoluto. Es apoyo financiero que irá dirigido eh, al FROP y el FROP eh, inyectará el capital en las entidades españolas que lo, que lo requieran. Un préstamo que recibe en condiciones muy favorables, que son las que se determinarán en los próximos días, pero son condiciones muy favorables, más favorables que las de mercado, que recibirán el FROP. Y el FROP, posteriormente, de acuerdo con los instrumentos que tiene disponibles, lo inyectará en aquellas entidades españolas que tengan, que tengan necesidad. Por tanto, no hay el más mínimo rescate al respecto. Nada que ver con un rescate. que enfalan esta grabación de agora de Zanos e Luís de Guindos, que da que era o ministro de Economía do Goberno do PP de Mariano Rajoy e que agora é vicepresidente do Banco Central Europeo. El fora que en participarán a na reunión do Eurogrupo que aprobara poñera a disposición do Reino de España ata 100 mil millóns de euros para inxectálos nos bancos con problemas. En aquella primera comparecencia de Guindos, pusiera especial énfasis en varias ideas. A primera, Aquilo no era un rescate. A segunda, tratábase de un mecanismo extraordinariamente positivo. A tercera, no implicaba condición ninguna, fuera los propios bancos. E a cuarta, los bancos que recibiesen los cartos y ante que devolverlos. Despois de meses, mesmo de anos, escoitando falar dun posible rescate que trouxese consigo condicións brutais para os servizos públicos, recordes sanitarios, copagamentos, o balbordo político, mediático e social daquele anuncio non se fixo esperar. Tanto foi así que Mariano Rajoy, que levaba pois apenas cinco meses como presidente do goberno de España, organizou unha comparecencia de prensa na Moncloa pro domingo pola mañá, Un domingo que ademais non era un domingo calquera Era o domingo no que a selección española de fútbol Xogaba o seu primeiro partido da Eurocopa Que se xogaba en Polonia E o que o propio Rajoy tiña previsto asistir Como presidente do goberno de España O daquela líder do PP comezou reiterando Que o aprobado non fora un rescate Senón que o seu goberno viña de evitar o rescate Porque dixo estaba facendo os deberes Se si non hubiéramos hecho en estos cinco meses Lo que hemos hecho, Lo que se hubiera planteado ayer era la intervención del Reino de España, y como llevamos cinco meses haciendo nuestros deberes, lo que se planteó ayer fue una apertura de unha línea de crédito para o noso sistema financiero Mais do que Rajoy denominaba como debates nominalistas se aquí lo era ou non, un rescate na súa comparecencia reiterou que xa vixera Luís de Guindos o día antes non había condicións fora dos bancos e os bancos ían ter que devolver todos os cartos que xes prestasen Eu non vou entrar en debates nominalistas Eu o único que quero dicir é es que Europa va a poner a disposición das entidades financieras españoles que non necesiten unha línea de crédito que as entidades financieras tendrán que devolver a mí nadie me ha presionado ahora no sé si debería decir esto que voy a decir, el que he presionado he sido yo porque yo quería una línea de crédito para resolver un problema muy importante que está ahí, que todo el mundo sabe que existe o final de aquella comparecencia, Rajoy explicara que como a ya estaba pechado y había que ir a Polonia a ver a selección española de fútbol, como estaba previsto y así lo hizo Lo que se fala en Praza.galo Vais a alá da inquedanza xeral, polo que ia pasar, se chegas chegar novos recortes sociais, sanitarios, educativos, en Galicia, aquel rescate financiero lla tamén con inquietude polo xeito en que podía afectar a Nova Galicia Banco. Seguimos facendo memoria. Nova Galicia Banco era a entidade na que se convertera Nova Caixa Galicia, que a súa vez fora resultado da fusión de Caixa Galicia con Caixa Nova, impulsada decididamente pola xunta e aprobada polo Banco de España. Nova Galicia Banco non estaba tan ben, como nos dixeran. De feito, en ese momento xa estaba intervida polo Estado a través do Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria, do FROP, que era un mecanismo que creara o goberno de Zapatero, pois estaba intervida polo FROB nun 97%. A xunta, que xa presidía Alberto Núñez Feijó desde 2009, repetía aquilo de solvencia e galeguidade, solvencia e galeguidade, e mesmo pagara un millón de euros por un informe a consultora KPMG para impulsar a operación dicindo que era unha auditoría que avalaba a fusión. Ainda que en realidade descubriríamos anos despois que nin cousa nin a outra nin era unha auditoría nin avalaba a fusión. Catro días despois daquela comparecencia de Rajoy, o 14 de xuño de 2012, Feijó ofrecía a rolda de prensa habitual despois do Consello da Xunta e aplaudía o rescate bancario, que como seu xefe de filas denominaba crédito. Aseguraba ademais que non tiña ningunha información sobre a posibilidade de que Nova Galicia Banco correse ningún tipo de risco que apuntara iso era o socialista Joaquín Almunia, tamén, seguimos facendo memoria, daquela era comisario europeo da competencia, antes fora líder do PSOE. Pero a Feijó eran máis problemáticas declaracións como esas que o rescate ou a situación de Nova Galicia Banco. Antes había un goberno que non se daba confianza, agora hai un goberno que ten 100.000 millóns de euros como máximo, un préstamo para a reestructuración bancaria de España. Lamento profundamente que non teñamos a prudencia que aconsella estos momentos por parte de líderes con cargos en Europa, que ademais son españois, e que deberían de estar máis preocupados por resolver os problemas que teñen nas súas competencias, como, por exemplo, e desbloquear unha solución para as preferentes, en vez de atemorizar a depositarios e a clientes, de entidades financieras españolas reitero eso lle corresponde ao Ministerio de Economía lle corresponde ao Goberno de España e lle non teño ninguna información nin directa, nin indirecta de que poda verse afectado o proxecto de Nova Galicia Banco e despois das declaracións chegaron os feitos. A finais de ano, Nova Galicia Banco transfería ya a Sareb, que é o banco malo creado polo Estado, algo máis de 5.000 millóns de euros en ladrillo tóxico, é dicir, en pisos, parcelas, hipotecas impagadas, terreos, etc. Por exemplo, un préstamo para construir un rañaceo sen venidor. Todo o que tiña acumulado do estoupido da burbuía inmobiliaria, en definitiva. A cambio, recibía 5.425 millóns de euros do rescate europeo. A cantidade importante. Antes xa recibirá 1.162 millóns de axudas públicas para a fusión no ano 2010 e outra chega de 2.465 millóns no ano 2011. Pero toda aquel aluvión de cartos tiña condicións, claro. A principal era que Nova Galicia Banco tiña que ser privatizada, tiña que ser vendida o antes posible. E así sucedeu. A finais de 2013 o Estado adxudicaba ya a través do FROB o banco venezolano Vanesco, que amercou por 1.003 millóns de euros. As contas de toda aquela operación resumí unhas anos despois en 2018 o Banco de España. Imos repasar os grandes números. O rescate de Nova Galicia Banco custou 10.350 millóns de euros e deles recuperáronse 1.073. De Dentro deses algo máis de 10.000 millóns, o grosso eran axudas públicas, un total de 9.404 millóns de euros. E o grosso do que se perdeu, tamén, 8.621 millóns de euros. Para comparar, o orzamento da xunta no ano, por exemplo, rolda os 10.000 millóns. Os cartos privados, que eran fundamentalmente do Fondo de Garantía de Depósitos e tamén de algúns investidores, foran 946 millóns e recuperáronse 656. Por lo tanto, perdenónse, contas redondas, 8.000 millóns de euros públicos. Se abrimos o foco, a fonte segue sendo o Banco de España, o rescate bancario custou uns 65.000 millóns de euros. E dentro dese montante total, o propio Banco de España antes do, da venda de Bankia, pero nos valen as grandes cifras, dentro dese de montante total, déronse por perdidos uns 42.600 millóns de euros. 42.600 millóns de euros de viñeiro público. Lembremos, naquela maña de xuño, o que nos dixeron fora isto. Unha línea de crédito que as entidades financieras tendrán que devolver. Do que se fala en praza.galo de todas estas cousas, dos efectos do rescate, da fusión de Caixa Nova e Caixa Galicia e do seu resultado, falouse na Comisión de Investigación, que despois de varios intentos da oposición, o PP accedeu a abrir no Parlamento de Galicia no ano 2013. Van xa, polo tanto, tamén case dez anos dende que abriu por primeira vez, pero durante a maior parte do tempo, abriuse dúas veces máis, estivou paralizada por vontade do propio PP e así segue dende 2021. En Praza.gal, en este falase, quixemos falar con dous representantes da oposición esa comisión, Noa Presas, do BNG, e Pablo Aranguena, do PSDG, para preguntarlles polo balance que fan do rescate de zanos despois e tamén polas razóns que o seu manteñen a comisión paralizada. Venega e PSDG discrepan en diversas análises do, do acontecido, coa fusión, co rescate, pero si sí coinciden nunha cousa. O resultado do rescate foi un mal negocio para Galicia. Noa Presas, deputada do BNG, Pablo Aranguena, deputado do PSDG. Desde logo, visto en perspectiva, o rescate bancario foi un mal negocio para Galiza. Visto en perspectiva, o conxunto da sociedade pagamos un prezo brutal para que as eivas da Gran Banca non só non se solucionaran, senón que foron a máis. Hoy tenemos, por ejemplo, menos empleo, tenemos menos entidades, tenemos menos oficinas. E por que acontece isto? Pois porque a crise de 2008 para o que serviu foi para rescatar a banca e para financiar un cambio de modelo pensado en que no conxunto mundial pois haxa tres catro entidades fortes en mans de fondos especulativos. Esa é a folla de ruta e basicamente empregouse o erario público para financiala. Foi un negocio relativamente malo para Galicia na medida en que a fusión das caixas galegas e o posterior rescate implicou o maior burato negro de todo o estado. e por outra banda perdeuse a titularidade pública cousa que non ocurriu en outras comunidades autónomas que transferiron a fundacións que manteñen un carácter semipúblico nos activos das eh caixas que se rescataron. No caso Galego pois non, xa sabemos que pasou a ser un patrimonio privado. Presa e Arangüena relacionan directamente ese balance xeral do rescate co resultado da fusión das caixas galegas. O deputado socialista, que antes de ser deputado foi tamén o abogado que denunciou os ex directivos das caixas polas súas indenizacións millonarias, no caso no que varios deles acabaron a cadea, Lembra que Nova Galicia Banco foi ao seu xuízo o paradigma de como os cartos do rescate nunca se recuperaron. Para Galicia fue, pues. un mal resultado, eh desde logo pois, Feijó foi un entusiasta defensor desa fusión, eh defendeu na eh por activa e por pasiva, eh por non falar eh pois, dos ministros do PP que dixeron que eh todos os cartos dos rescates se ian eh recuperar, cousa que non ocurriu en nin, bueno, non nunha porcentaxe moi pequena porque a maior grande parte dos eh fondos investidos no no rescate bancario pois se perderon, case diría que o 90% A deputada do BNG, que tamén é a presidenta da Comisión de Economía do Parlamento, fai números e pon o foco en que o que foi vendido como unha entidade rescatada e inviable, Nova Galicia Banco, pouco despois xa daba beneficios. O comprador recuperou amplamente o que destinara a quedar co restos das caixas. Esta entidade acabou sendo mal vendida por mil millóns de euros, cando o rescate do horario público foran nove mil millóns de euros, e non so iso, senón que o ano seguinte a nova entidade xa vera má mai beneficios dos que eh, realmente investir xa superarán os beneficios o custo. Polo tanto, é evidente que alguén nesta operación saiu beneficiado. E todo isto, ademais, hai que recordar que con responsabilidades políticas, porque isto permitiuse, grazas a unha lei que pactaron PP e PSOE, e que permitiu que os propios ex-directivos que despois se axudicaron en denestacións millonarias pilotasen esta operación. Unha operación que claramente fracasou. E o peor de todo é que a día de hoxe sigan as responsabilidades políticas en depurar. E eh, por que está paralizada a Comisión de Investigación? No apresaste no claro... Porque OPP quiere evitar que se señalen responsabilidades políticas de gobierno galego. Tendió expresidente fijo. o actual presidente Rueda ou destacados conselleiros. A deputada do BNG agrega tamén un prognóstico en resposta a Praza.Gal. As pescudas sobre as caixas seguirán freadas, di, ata que cambie a cor política da xunta. É evidente que o seu Partido Popular bloquea esta comisión de investigación e porque ten algo que ocultar. Porque hai unha responsabilidade política que é compartida que do expresidente da Xunta de Galiza, pero que desde logo é tamén do resto do seu equipo. E hai que recordar que o actual presidente Rueda xa estaba ali que o señor vicepresidente Conde xa estaba ali e o deber obriga da oposición en manter este debate vivo e continuar a presionar. Agora ben, eu teño fondo convencemento de que ata 2024, ata que haxa un cambio político na xunta e entre aire en novo en San Caetano que poida abrir todos os caixóns e carpetas da vergoña, os galegos e galegas non imos saber a verdade. Nisto sí que coincide co deputado socialista Pablo Aranguena. O PP, dio parlamentario do PSDG, ten conxelada a comisión porque quere pasar por riba todo o posible das responsabilidades políticas e evitar, por exemplo, traer a actualidade ese millón de euros que pagou a xunta por un informe para impulsar a fusión. Deixa en moi mal lugar a todos os que abogaron como fervientes defensores por esa fusión e, por tanto, pues, non lle interesa en absoluto que se saiba eh, e eh, se coñeza e, por tanto, que avance esa comisión de investigación. Eh, paradigmático foi o caso do famoso informe de KPMG que, según dicían, pois eh, avalaba esa fusión e que logo resulta pois, que, cando se conseguiu, que nin siquiera se conseguiu de todo, todo eh, ainda, pois pues, eso non avalaba nada e non dicía que esa fusión fose viable, nin por asomo nin cousa parecida e por eso ademais se pagou un millón de euros. Está por ver se si algún día veremos o resultado desa comisión de investigación o que si xa temos sobre a mesa ese mella que non vai cambiar demasiado son eses 9.000 millóns de euros que nunca se van recuperar Lo que se fala en Praza.galo Le o rescate bancario, as caixas, as comisións de investigación, e como podedes escoitar, cambiamos completamente de ton e de ambiente, con as músicas que recenden entre outras cousas, a verán. Todo isto porque imo o espazo de 20, no falase e saudamos a súa directora María Iaña noivas. Ola, María Antes de máis, María, contanos que isto que estamos escoitando, que tamén podemos escoitalo, e velo en 20.praza.gal, porque nestes días sen vinte, e moito das novas xeracións da música galega e por vía dobre, do ademais, pero empezando por isto, por isto que estamos escoitando. Isto é Cilloas, que é o proxecto en solitario de Iago Galego, un lides de Coruxo de 20 poucos anos que nos sorprendeu esta semana con un álbum que se chama tamén Fillós, que xa está nas plataformas que se pode escoitar, e que da regueifa a fa plataforma, pois cuidemos en 20 ofrecer o martes en primicia o seu primeiro videoclip, que esta canción que se chama Mediocre, un videoclip aí rodado no, na Cidade da Cultura, e, bueno, se nos fixamos, hai detalles así simpáticos, como cando eh, o cantante amosa nun brazo hai unha tatuaxe da, do Xabarín, do Xabarín Club, así que damos unha idea de que, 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 que como veñen as novas xeracións e de onde veñen tamén. Seguimos falando de música, seguimos ollando cara a regueifa, que dende a súa resurrección, a verdade que non fai máis que agasallarnos con novidades fantásticas, porque en vinte tamén nos contastes estes días que iso da xeración sónica en Pontevedra. Sí, bueno, empezamos unha serie de vídeos dos que se publicou esta semana o primeiro para chegarnos a un proxecto que, que ten en marcha o Concello de Pontevedra a través da Concellería de Xuventude, do local de música, no que rapazas e rapaces de entre 13 e 16 anos se poñen por primeira vez a, se enfrontan a que iso de montar unha, un grupo de música con outra xente. Non? Entón, aí somos seis bandas de adolescentes titorizadas por en, por xente de Alí, de Bonobo, Violeta de Bala, xente que xa aprende pois, a tocar instrumentos, a cousas de produción, de composición. Eh, no medio dese de proceso, pois, fomos ali ao seu local de ensayo a ver que era o que estaban facendo. Tamén nos achegamos ao Galegote Rock, que é o festival tamén en Pontevedra en abril, donde moitos deles debutaron por primeira vez. Entón, pues, bueno, eso, tenemos unha serie de seis eh, episodios e en cada un coñeceremos a un destes grupos e o primeiro é eh, Malo Será, que o que podemos ver xa no vídeo desta semana moita música en Pontevedra estes días, tamén está aí o surfing de Lérez, e, e máis que virá no verán. Volvemos a regaifa un momentiño porque estes días tamén se ides a Vinte podedes ver e podedes saber máis e escoitar que son as miudiño sessions, que son músicas que en sí xa coñecíamos en 20, pero agora nun formato distinto. Sí, se a, se a xente que nos escoita e resulta familiar formatos como o de la Blogotec ou Tiny Desk, eh, que leva moitos anos na rede, estes formatos nos que se pon un artista ou un grupo a tocar nun lugar que non é un escenario, nin un local de ensayo, senón moitas veces pues, un, bueno, unha rúa, un, neste caso, eh, bueno, son sesións eso, de música con microconcertos así grabados en lugares insospeitados. Pois pues, o eh, que fixe a regueifa é eh, un pouco adaptar ese formato aquí. Eh, brindarnos as miudinhos sesións que, como lle chaman, eh, que se estrenaron a semana pasada con un mini concerto de Holgado. Que xa falaramos de ben 20, é o proxecto de Queco Ponte, eh, que de Negreira, que leva anos en Madrid, pero que nos bueno, sorprendeu tamén este ano cunha, cun, cun disco de, de cancións de canta, que, que poderían recordar, a veces recordan a cantautores como eh, norteamericanos como Nick Cave ou xente así, pero tamén cun fondo pouso da tradición de cantautores de de Galicia, entón, bueno, moi interesante eh, soa super ben eh, moi bonito de ver, son 11 minutiños de mini concerto que lle recomendo a todo mundo que veixe Seguimos con máis música en 20, tamén con algo de poesía, con Manuel Seixas e a súa grande ópera egipcia. Sí, falábamos de novas xeracións e aquí imos un pouco a xeración un pouco máis veterana. Eh, Manuel Seixas, que estaba, eran dos componentes dunha, dun grupo que a mí me, personalmente me gustaba moito nos anos 90, que era Corros y Danzas, de, de García da Rousa. Eh, bueno, Manuel Seixas, eh, tamén escritor, eh, premio, foi premio Xerais, eh, con a velocidade do frío, foi tamén moitos anos, eh, estivo fronte de outros proxetos musicais como a Neuroband, e agora, pois, pues, eh, ven un traballo en solitario da Man de Ferros Records, que se chama eh, O extraño karaoke do Home Bata e que é moi interesante tamén ver un pouco como el se mergulla nese, bueno, neses procesos que sempre falan no seu caso de saúde mental pero que lle dá tamén unha volta post-punk e por momentos eh, parece Pink Floyd por outros parece Tom Waits eh, bueno, moi interesante proposta a cun deseño de bueno, do que a, a a capa do disco e todo que o CD de Xuxo Romero que tamén que tamén está moi chulo, así que tamén outra moi boa recomendación para esta temporada de novidades musicais. Eh, sen sair do mundo da música, se entrastes en 20 estes días, puidestes ver unha imaxe que a min me remitiu a eses recortes das revistas non? que forraban as carpetas do instituto, do cole mesmo, durante tantos anos. Esta sería unha carpeta ben senlleira, porque nela compartirían espazo, por exemplo, as tan Juli Iglesias, Amistades Peligrosas, Carlos Gin, Xoel López, Marta Sánchez. María, de onde ven esa, esa mestura que a priori distí que ten que ver unha cousa coa outra, non? que ten que ver un artista con outro? Bueno, pues todas elas e eles son artistas máis ou menos ampliando así moito o concepto eh, galego, de galegos ou de orixe galega eh que están no top 10 de de artistas máis escoitados con máis ointes semanais en eh, mensuais en en Spotify. Vale, entón, puxémonos, fixémonos a pregunta de como andan de ointes de Spotify, os artistas galegos e empezamos aí como formiguiñas a mirar uns e outras e demais e demos con esta listaxe que ten as 100, eso, os 100 artistas con máis ointes. A primeira que nos apareceu foi Marta Sánchez, a uh, cantante nacional na Coruña, Marta Sánchez, con case 5 millón, millóns de ointes mensuais, e no, 100, no posto número 10 pues, temos escándalo de Z con ben menos, con 5.000. Así que, bueno, toda esa franxa que vai dende os 5.000 aos 5 millóns, pues, vemos aí un pouco de todo. E cosas que nos sorprenderon, como, por exemplo, bueno, eh, non nos extrañaba moito ver a Marta Sánchez ou Julio Iglesias tamén, se tomamos como artista galego aí no, no tope da, da lista, pero sí que nos temos máis atención ver a grupos que actualmente non, non están un pouco parados, non, non se moven moito, iso que por a vegas sempre, en lugar sempre teñen cabida. <laughs> pero falo de Amistades Peligrosas que serán no terceiro posto cun millón de ointes mensuais que é un dato que me sorprendeu un montón porque todas as cancións que eran fonte destes ointes mensuais son as clásicas de, de dos anos 90 e, e cómplices tamén que ainda, este, eu creo que están máis desaparecidos ainda no medio, pues eso, clásicos un pouco do mainstream galego, como Luz Casalo Carlos Jim, pero eh, ollo que temos no cuarto posto Andrés Suárez, cantautor de Ferrol, e no quinto a Xen Senra, que é un pouco a gran sensación do pop indie desde Vigo e que, polo que sei, triunfa moito en México tamén. Entón, bueno, todos estes datos, pues, hai, por suposto, dá moito que estudar, que relativizar, eh, non hai por que compararse ou si, sí, porque tapa, para ese salseo e esa, esas comparacións un pouco eh, superficiais están estas cousas e nos entretemos un, un anaco pero sí que hai datos interesantes que, que analizar e sobre todo iso como conviven artistas eh, que cantan en galego como están xogueiras que están no posto número 15 se, que sería o primeiro se falásemos de artistas que son Eh, actúan en galego Pero, bueno, están ahí no 15, con 375 mil ointes mensuais, e ollo porque temos rapeiros como Jarge Zeta, no décimo posto, eh, López de Camariñas, no 19, ou Arce de Compostela, no 13, que están aí tamén entre os máis escoitadores Spotify. Por eso digo que moitas veces, neses estilos que parecen como máis marxinais, pois pues de, marxi, de marxinal pouco, porque o número de ointes, ainda que non estean nas canles máis... Eh, que coñece todo o mundo, pois pues, eh, están aí é eh, interesante saber que o que que o que hai, pero bueno, moito que debullar e eh, si sí, que nos unha portada preciosa. Pois se queredes ter unha festa musicalmente diversa este verán, pois tedes aí unha idea para unha playlist, non? Hai que seguir aí o, o fío e pode ser algo interesante. Estes días, María, en 20, imos volver tamén saber do traballo do novo normal. Lembramos, ese es en primeira persoa, que hai uns días nos achegaron a mocía de Cuir da Coruña, e que agora continúa tamén por ese fío presentándonos a Alisa e Anastasia. Elas son ucraínas, chegaron desde Kharkiv a Coruña buscando refuxo a través da arte e contaron pues, tamén a súa historia en ese formato e vamos poder, poder ver e ler en vinte. Sí, bueno, en realidad o formato vai ser un pouco diferente. As fotografías sí que son da mesma sesión da, de cando se fixo esa serie de retratos para para reportaxes sobre a mocidade queer na Coruña, Pero, claro, despois de escoitar a súa historia, e ese día tamén ali a, a acompañar a, a, a Javi do Novo Normal na, na entrevista, eh, de, de, decidimos que merecía un spin-off, porque casi unha historia para elas solas, porque, claro, elas eh, saíron de, De Ucrania escapando da, da guerra, chegaron a Coruña, son artistas, son ilustradoras, fan tatú, fan cerámica, fan unha morea de cousas. E ten unha historia tremenda, moi interesante, que hemos poder eh, ler en long form. O sea, vai ser unha historia longa porque é un relato moi interesante, moi apaixonante, creo, con moitos detalles e moitas cousas que elas quixeron compartir para que a xente saiba un pouco de que... Pues como se viviu todo este, toda esta situación en no seu país e eh, eh bueno, en breve poderemos coñecelas eh, si sí, acompañadas de, de imaxes de o novo normal e tamén de, de imaxes que as mesmas nos, nos cederon tanto do seu traballo creativo como do seu testemunho do que viviron tanto a na, en, en, en como, en, como na viaxe de, para chegar a Coruña. Comezábamos este espazo de 20 con músicas que recenden a verán, a festas, a de festas precisamente imos falar. Neste caso, dúas festas en Santiago. Unha delas ten bastante que ver coa realidade que retratou o novo normal na Coruña, non? Nese primeiro episodio, promoven a dous colectivos, Tremor e Malfario, e ten forma de festival, o festival, a ver se o pronuncio ben, World e, Efectivamente, temos un novo festival en Compostela que recolle un pouco algo que xa... unha escena que xa ven emerxendo dende hai un tempo en, en Santiago, no que eso, esas dúas eh, clubs, digamos, itinerantes eh, de, que fan festas, eh, Tremor e Malfario, xúntanse para facer eh, un festival que eles eh, din ano bueno, que é un festival que se fai desde a disidencia, desde a disidencia de xénero, disidencia sexual en o que eh se reivindica pois a liberdade, ter espazos seguros para ser quen queira ser, e sobre todo son un reflexo de toda unha corrente que está vendo en moitas cidades galegas e tamén en Compostela e, e, e nada, veremos veremos que nos trae a primeira fin de semana de de xullo este festival a Sala Malatesta. Is defensiva, como nos decía María, será en xuño, pero antes, este 19 de xuño, xa hai ao lado, hai outra festa da boa xente do Café del 21 xa sabedes, o podcast que consideramos pois un pouco irmán, non, neste neste falase, que podes escoitar en 20, está chegando xa ao final da temporada, faino con festa e tamén con algunhas novidades que que están por vir, pero de entrada, unha festa. Sí, bueno, creo que lle chaman o Café del Bifesta. O sea que, bueno, xa vamos en ese plan cadrando como son do camiño, a xente que xa veña de resaca do Ponte do Gozo, pois pues pode acompañarnos o vindeiro domingo a xoito e media na, no Riquela Club de Compostela para este fin de festa, fin de temporada do Café de Revi con dous convidados que xa son amigos do programa e que xa participaron e que veñen de mil amores a rajar nesta, nesta eh, eh, café de herbices, que son Grande Amore, unho pico, e eh, Lucía Aldao. Eh, será eso, este de domingo, xa pola mañá les van a estar no grove tamén, no un, un evento que se chama Groove Makers, e, eh, eh, a tardiña pues, estará neste podcast en directo a que está todo o mundo convidado entrada libre, así que con chegar a tempo e coller sitio, pois pues, calquera pode eh, acompañarnos eh, nestes dous podcast que ademais eh, bueno, esta semana eh, publicouse o derradeiro podcast que é en formato Zoom, en formato videoconferencia, que, que bueno, despois de xa dous anos de pandemia e de facer moito podcast en formato de videoconferencia, pois pues, o Café de Arbi 21 para a temporada que ven quere centrarse máis nos directos e facer máis cousas ao vivo, co cal, pois, pues, bueno, este derradeiro podcast en Zoom é así moi especial, con Alba Doval, poeta traductora que acaba de sacar o poemario Unidade, en coeditoria de Rodolfo de Pristida, que xa podedes escoitar en 20. Pues un café Derby 21 que se desconfina. Celebraremoslo con Elles, con toda a audiencia también. Eh, María Yáñez, 100 horas de 20, como siempre. Muchas gracias por estarnos falso. Muy bien, hasta otro día. Pois así, chegamos ao décimo noveno xa episodio do Falase. Un chisquiño máis longo que outros, pero como xa escoitastes, había moito que contar e moito que anotar na xenda. Se aínda non sobes socias e socios de Praza.gal, agradeceremos vos moito que paseves por praza.gal barra faite de Praza, praza.gal barra faite de Praza, e lembrade que ata o 80% da vosa chega vos ven de volta na declaración da renda. Este e todos os episodios do Falase, tedelos en praza.gal Gal en iBooks, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Pod Galego, a Tomindeiro.